Un di Galicia. Galicia decimos todos. Galicia, astos que calan din Galicia saben. Sabemos. Galicia da dor, chora forza. Galicia da tristura, trista forza. Galicia do silencio, calada forza. Galicia da fame, emigranta forza. Galicia vendada, cega forza. Galicia tapeada, xorda forza. La raza sobria y fuerte que tiene en sus labios acento de canción, gana su pan en la tarea de cada día y conserva sus hábitos laboriosos y pacientes. Galicia campesina trabaja y conduce sus ganados o se mueve con la rueda sonora de sus carros en la luz tamizada de esta atmósfera incomparable. Sempre houbo moitas Galicias na Galicia unha. Tantas como imaxes diferentes cada quen quería producir ou asumir. E máis na época de Franco. Aí está, por exemplo, a Galicia oficial de fermosas paisaxes verdes, de mocedade leda que canta a rianxeira, de rezadoras piadosas e honestos productores na fábrica, na leira e no mar, de entusiastas aplaudidores do caudillo. Su presencia es relieve en todos los actos de la vida de la ciudad. Corridas de toros, inauguraciones, regatas, juegos artificiales, competiciones deportivas, entrega de premios, un largo ejercicio de cordialidad entre sus conciudadanos coruñeses. Pero había outras visións menos optimistas, algunhas moi anteriores e moi arraigadas. Por exemplo, esa Galicia de caciques poderosos e de labregos pobres que fuxen en masa da miseria e que Manuel Murguía nos pintaba hai máis dun século. Todos claman, todos señalan con el dedo la llaga, todos exhalan la misma queja, todos gritan al cacique, pero en vano, porque la política que de ellos se sirve ha puesto un mismo candado en los labios y un mismo temor en el corazón de los ciudadanos. Cada vez que vemos a nuestros labradores, el corazón se nos oprime por el mal que delata en nuestros ojos y por el que se cierne inevitable sobre el país. Porque con una mano se le dieron los derechos que con la otra se hacen ilusorios. Porque con una ley se libertó la tierra de las cargas que la aniquilaban y con 100 otras se le aumentaron. Porque por un lado se le dio la libertad y por otro se le impuso la mayor de las tiranías. ¿Y por qué? Porque para el cacique, como para los que gobernaban las antiguas colonias, el rey está lejos y Dios en lo alto. E moitos quixeran tornar o pesadelo en utopía radiante nesa Galicia que Castelao soñara no exilio. Eu vexo a nosa terra ceibe dos vezos rutinarios, de pleitos cativos e de cobizas ruíns. Vexo os homes no traballo e as mulleres no fogar. Vexo os nenos loiros e bonitos a comer en pan trigo con mel e manteiga. Vexo os mozos intelixentes e sabidos enrequentando antergas costumes. Vexo os montes repoboados e cobertos de piñeirais. Vexo grandes fábricas de pasta de papel e de produtos derivados do leite. Vexo a miña terra como unha soia cidade, a cidade xardín máis fermosa do mundo, a cidade ideal para os homes que queiran vivir a carón da natureza. Durante o franquismo, Galicia cambiou dabondo baixo a calma imposta pola dictadura. Pero no seu conxunto seguirá a ser unha das zonas menos desenvolvidas da península.
Desde finais dos 50 empezan a aparecer grandes industrias. Nuns casos, veñen da man da acción estatal. Noutros chegan por iniciativa de multinacionais atraídas polos baixos salarios e nos menos son creadas por capital galego o abeiro da protección do réxime. A construción de encoros foi un dos grandes distintivos da política económica do primeiro franquismo. Galicia foi campo preferente destas actuacións. Pasou de producir 35.000 kWh en 1940 a máis de 1.300.000 en 1960. Deles, exportábase máis do 70%. A imaxe de Franco inaugurando unha hidroeléctrica era difundida a todos os recunchos como demostración das bondades do réxime. Se abre el camino de la energía, pero se alienta en quienes lo sirven un sentido humano, una ilusión de convivencia y una sensación de estar en una tarea colectiva en la que al hombre se le respeta y considera como un efectivo portador de valores eternos, cualquiera que sea su categoría o condición. Os prexuizos que este progreso causaba ao mundo rural non tiveron resposta mentres a sociedade estivo amedrentada pola lembranza da represión da guerra. Pero en 1966 xa empezaban a pasar os medos e os labregos reaccionaron contra a construción do encoro de Castelo de Miño cos primeiros disturbios serios en Galicia desde 1936. A nacente oposición clandestina fixo destes feitos o símbolo do seu propio despertar. Era un batán fermosiño, era en Galicia unha frolera, Castrelón do Miño. Era en Galicia unha frolera, Castrelón. Tamén medraron moito a industria madereira e a construcción naval, que pasou de producir 50.000 toneladas de rexistro bruto en 1960 a 668.000 en 1975. Grandes empresas como Citroën, Petroliber, Alúmina, a Térmica das Pontes ou a Celulosa de Pontevedra fixeron que os ocupados na industria pasasen do 11% en 1940 ao 25% en 1977, fronte ao 40% en España. Con todo, Galicia seguía a ser un país básicamente agrario. Aínda en 1977, o 47,5% da poboación activa eran labregos e mariñeiros, moito máis do dobre da media española. Unha agricultura na que o minifundio e o atraso non eran un tópico. Aínda que a especialización leiteira e gandeira orientada ao mercado trouxese algunha mellora. O gran símbolo destes cambios é a sustitución do carro polo tractor. Entre 1964 e 1978, o número de tractores multiplícase por 20.